Como sobrelevar a dor emocional. Sentir que o peito se encolle e afogas. Como afrontalo. Poden haber unhas normas sociais, chorar nos enterros, o loito, as pílulas para dormir, mais hai tantos xeitos de enfrontar a dor como persoas. Milleiros de dores con milleiros de respostas. Teño un recordo vívido dun compañeiro de aula saltando sen parar diante do palco da orquesta o día que morreu súa nai. A xente miraba, incrédula e crítica, pero estou segura que notaban a súa desesperación igual que a min. A ollada descentrada, a necesidade de cansar o corpo, de non oír, foi o seu xeito de lidiar coa perda. Cando me doe a vida eu métome na cama, soa, sen falar. Música ou unha serie de fondo a que non presto atención e acubillarme soa cos meus pensamentos. Non me gusta falar nin compartir esa dor. Non me gusta mirar nin que me miren. Eu curando soa. Sei que nuns días será necesario obrigarme a saír, a forzar abrazos e contestar preguntas para non perder totalmente a corda que me quite do pozo. Estará ben. Acompaña, estará ben. Necesítoa, pero o primeiro é silencio, porque estou coa miña dor.